A Lonxa de Ribeira colleu a pasada tarde a presentación de resultados do proxecto Mar de Amigos. Trátase dunha iniciativa impulsada pola entidade Barbanza para potenciar o turismo inclusivo e facilitar o acceso das persoas con discapacidade ao mercado laboral a través da formación como auxiliares de guías turísticas. A boa noticia de todo isto é que, aparte da formación, de todo o que se conseguiu, hemos conseguido ter a primeira persoa que nos contrata os servicios. E isto significa que o proxecto pasa de pasar dun proxecto en papel a unha realidade. O próximo xoves comenzará unha persoa con discapacidade intelectual a traballar e a facer actividades de auxiliares turísticas e enseñando, orientando a todo o que é o noso patrimonio pesqueiro, a nosa lonxa e a nosa cultura mariñeira. Esta primeira contratación dá conta do éxito deste programa no que colabora Fundamar, entidade enfocada na promoción do turismo sostible. Nós somos unha entidade pioneira a nivel europeo, xa que está integrada por os axentes sociais e por a parte empresarial. Un dos nosos obxectivos é potenciar o turismo sostible, a defensa do noso patrimonio material e inmaterial, en este caso, a través da colaboración con Amigos, conseguimos, ademais, que sea un turismo inclusivo. Nos creemos que todo mundo ten dereito ao traballo, estamos encantados de potenciar a empregabilidade de a xente con disfunciones sensoriales, en este caso. Ademais dos promotores, a posta en marcha deste proxecto foi posible grazas a unha ampla rede de aliados entre os que destaca a propia Lonxa de Ribeira, o Concello e a Xunta de Galicia a través da rede Eusumo. Un proxecto englobado na rede Eusumo, apoiada economicamente pola Xunta de Galicia, un pouco para poñer en valor a economía social, non? Trátase dun proxecto de apoio ao turismo inclusivo. Pois nada, vamos aquí a festexar a culminación deste período formativo e a posta en marcha da colaboración entre Fundamar e a Asociación Amigos daqui da zona do Barbanza, pois como van a integrar persoal con discapacidade pois no mundo turístico, como se van a poder facer guías e visitas turísticas gracias a este programa, e desde a Xunta de Galicia pois estamos encantados de apoiar a economía social e de apoiar a discapacidade.